Bueno, pois así é como veríamos a pantalla unha vez que se subiron os vídeos, estes dos vídeos. Vou darlle a transcribir este vídeo, poñarlle subtítulos. Entón, doulle. Aquí estamos. Entonces, ahora vai nos aparecer aquí o vídeo e aquí nos pon transcribe vídeo. Se quixéramos cambiar as propiedades do vídeo, como os cambiar os permisos, editar a información, borralo, etc., pois o faríamoslo dende aquí. E para compartilo, pois o mesmo. Temos aquí a información para facerlle un embed, é dicir, para inserilo pois na nosa página de Moodle, no noso blog, etc. Entonces nos dá unha opción para inserilo con un reproductor pequeno ou grande. Vale. Incluso nos permite invitar a outro usuario de DotSub. Vamos, por tanto, a transcribir o vídeo, que é o que nos importa. Transcribe vídeo aquí. Clico. E aparecenos aquí a película, que podemos darlle a play. Entón o que fago é que cando me interese o paro, e como me dan aquí os segundos, pois no segundo 011, bueno, pois podría esperar un momentiño, xusto cando empecen a cantar. Vamos a ver. Bueno, pois empezarían a cantar por aquí. E o que faría eu, pois, sería transcribir o que supuestamente están dicindo. Aquí estamos nos para pasalo ben. Dicimos os segundos que queremos, pois que comece no segundo 19. Podemos usar as frechas do teclado para arriba ou para baixo para indicar os segundos, 19, ou podemos empregar o teclado numérico para indicarlle, pois normalmente que comece ao cabo de 3 segundos, que acabe, perdón, ao cabo de 3 segundos. 21. Bueno, clicamos e aquí está. Seguinte, además el xa ben predefinido vai nos marcar un subtítulo cada 3 segundos, que é un tempo máis que suficiente para ler un subtítulo pequerrecho. Pois meto o seguinte e a bailar un montón. Bueno, pois veríamos como quedaría. Está aquí a musiquita. Voy a dar aquí. Bueno, pois simplemente agora o que tenemos que facer sería continuar. Por exemplo, aquí parece que están facendo a danza do molinillo, pois poñamos bailando o molinete. Bailao do ping-pong e espinete. E doy a clic. Entonces nos quedaría, vamos a ver, así. Vamos a darle aquí a y seguiríamos ya por aí, e daqui pues ata o fin non ten máis complicación. Que pasa se os tempos nos axustan? Bueno, pues imaginamos que neste subtítulo que non está axustado ao tempo, que resulta que comenzaban a bailar, perdón, a cantar un pouco máis tarde. Entón iríamoslo vendo con calma, e xusto onde empezaran eles a cantar,
que comeza aquí realmente. Entonces, aquí, no segundo 22. Entonces, iría aquí, o edito, e digo, por favor, comeza no 22. Vale, doy aquí a este simboliño de aceptar e xa está. Que imaginemos que non nos guste. Pois estamos aquí a pechar ou eliminar. Eliminar, sí. E xa está, estaría desaparecido. E non ten máis. Podemos editar os textos, podemos cambiar os tempos para arriba. Este é o indicador de minutos, isto de segundos. E non ten máis conto. Unha vez que finalicemos todo, pois o que faríamos sería darlle aquí para decirlle que esta transcripción está completa. En caso de que non estivera completa e continuamos outro día, pois non tocamos nada, simplemente agora mismo xa guardou estos subtítulos e punto, e volveríamos a entrar outro día e continuaríamos o noso traballo. Unha cousa que sí que podemos facer é que estos subtítulos que metimos podemos exportalos para pasarlos a outra persona e que os meta dentro do mesmo vídeo en outro lugar. Entonces damos export, entonces nos lo vai guardar archivo. Os archivos son deste tipo, de SRT. Por tanto, digo yo que sí, que acepto. Xa nos guardou. Os tería nun cartafol guardados os subtítulos dos vídeos que vaya traballando. Tamén podría facer a inversa, é dicir, que eu xa teño os subtítulos que me pasaron e podría engadilos, tan fácil como isto. Click here to import existing subtitles. Buscaría no meu ordenador onde están e lle daría aceptar, importar e punto. Non tería máis conto. E con isto xa está, dou por finalizado o tutorial.